Bon, queremos iniciar agradecendo a organización que contase connosco para falar do Petit Prince, sobre todo do Principiño. Agradecemos que contase coa Universidade de Vigo, que contase con o noso grupo de investigación, en concreto con, tanto eu falo no meu nome, tamén no da miña compañeira de Ana Luna. Este agradecemento tamén o queremos facer extensible á Fundación Carlos Casares, que efectivamente nos ten engaioladas dende vai para 2 anos, descubríndonos tesouros segredos que están ali arquivados. Como hoxe o tema que nos ocupa é os sons e as palabras do mundo, para dúas persoas que investigamos humildemente en traducción e que incluso coleccionamos traduccións, como veremos despois, pois é unha honra poder facer parte. Traemos aquí a imaxe arquicoñecida de Le Petit Prince para estruturar este relatorio. Falaremos primeiro, inicialmente, unhas pequenas palabras, unhas poucas palabras sobre o percurso no mundo de Le Petit Prince, da obra, para adentrarnos logo xa na traducción. E interésanos contextualizar esa traducción, pero tamén o seu traductor, a Carlos Casares. Le Petit Prince. Le Petit Prince, todos sabemos que é unha obra de Saint-Exupéry e temos aquí as primeiras edicións. A primeira edición ten data de abril, do 6 de abril, se non me trabuco, de 1943 e publicase en Nova York. Por que se publica en Nova York e publicase inicialmente ou simultaneamente, en teoría? Aí hai bastante conflicto co tema do original do Petit Prince. Por que se publica en inglés e máis en francés? Saint-Exupéry estaba exilado en Estados Unidos e antes de voltar deixa o manuscrito a unha amiga e esta amiga é a que se preocupa de mover o exemplar. De feito, está datada, perfectamente datada a primeira edición, que é a edición en inglés, e a edición francesa tamén é de abril de 1943, pero non existe a certeza de que sexa da mesma data exactamente. E aí a casa editora newyorkina colabora cunha editora quebequesa, con Beauchemin, en Montreal, cuestión que, bueno, é dicir, se pensamos en Le Petit Prince como unha obra central na literatura francesa e incluso coa obra de Camus é a obra máis traducida da literatura francesa, pois non lle senta moi ben o tecido cultural francés e menos a Gallimard, que é quen ten os dereitos de Saint-Exupéry, que sexa precisamente en Norteamérica onde se publica primeiramente tanto a versión inglesa como a francesa. Tanto é así que Gallimard vai a xuizo en realidade non coa primixenia, sino cos que herdan os dereitos porque se vende a casa editora. Ao final acaban en xuizo e Gallimard recórdalle aos primeiros editores que eles teñen os dereitos exclusivos da obra de Saint-Exupéry. Con todo, pensemos no ano 43, no ano 44, Europa está en guerra. A segunda edición, despois das edicións americanas, ou sea, a primeira europea que existe, é novamente unha edición en inglés no Reino Unido e é do ano 1944. E haberá que agardar, despois de todos os xuizos que se desenvolven aproximadamente alrededor de 1945, habrá que agardar até 1946 para que Gallimard edite a que eles consideran a primeira edición realmente fetén da obra. Hai algunhas diferenzas entre as edicións norteamericanas e a edición francesa, pero a que funcionou como canónica é a edición francesa. Vou Gallimard para estas cousas. Trouxemos as portadas porque, por algo que contaremos despois, pero vedes que as portadas son semellantes en todas elas. Muda únicamente a cor. Nos anos seguintes vemos que Le Petit Prince comeza a ser publicado en toda Europa. A segunda é a polaca, do ano 47, temos a italiana no 49, en dinamarqués ou en alemán no 50, e agora ven a primeira edición en español. A primeira edición en español non se produce na Península Ibérica, é do ano 1951, é unha edición argentina, publica en concreto MC. Temos aquí a portada.
É curioso que se faga en Argentina, bueno, non é curioso, responde a unha realidade concreta neste país neste momento, pero o que sí é curioso é que se nos fixamos a primeira edición que se fai na península non é a española, senón que é a catalá, que se produce no ano 1959. E, de feito, no conxunto de portadas que traemos aquí, a que está situada na parte inferior, na dereita, é a versión catalá de Le Petit Prince. Entón, na península, a primeira coñecida é a versión catalá. Vemos que se difunde noutros espazos culturais, incluso en espazos recén nados, como é o caso do hebreo, pero chega a difundirse por todo o mundo, xaponés, etc. Bueno, vemos aquí cantidad de letras. Esta é a portada de MC, a portada argentina, e esta portada argentina e esta versión argentina, que ten, non lembro neste momento, lembras o nome do autor, da traducción? Bonifacio del Carril. Del Carril. Esta edición argentina é a que logo chega a España e con ese mesmo texto é a que se edita en España. Aquí casi podíamos, diríamos, xocosamente ou cun pouco de humor calificar este fenómeno de que a obra canónica da literatura francesa publicase en Norteamérica ou a traducción venos dende alá como o Imperio contraataca, non? Seguimos andando tempo nos 70 anos de percurso que ten esta obra, non deixa de segue incorporándose a todas as culturas. Si nos primeiros momentos servir como unha obra fundamental que todas as culturas occidentais asentadas tentaban traducir, outras ladar, e vemos nas súas portadas como cada quen o fai dunha maneira especial. Por exemplo, estas dúas portadas que traemos aquí son portadas orientais, son caracteres estilísticos ambas, é un espacio oriental onde a iconografía recolle a idea do Le Petit Prince, do inicial, mas revístea dunha estética bastante barroca e bastante requintada e incluso ben colorida. É un dato que ten importancia, por algo que comentaremos despois, a propósito da traducción galega. Vemos que vai gañando espazos, xa non é só espazos afastados, sino que ademais comezan a entrar neste mesmo, a traducir tamén Le Petit Prince, variedades lingüísticas. Eu vou falar delas como linguas, pero hai quen as chama dialectos, non? É unha cuestión sociolingüística, pero en todo caso é o tamil, o luxemburgués. E vemos que no 94, por exemplo, aparece o tamasig, ou o corso, que é unha lingua minorizada. No ano 72 temos a versión, non puxen Corea do Sur e puiden poñer tamén a versión galega, a verdade é que tampouco me cabía moito. A versión tamasig, ou sexa, Tuareg, é xusto a última portada que temos, e vemos que recupera a mesma ingenuidade, e de feito, é unha encadernación bastante artesanal. É moi interesante que Le Petit Prince comece a traducirse en linguas minorizadas, e incluso diríamos en linguas que están facendo un esforzo por alfabetizarse, ou que están facendo un esforzo de alfabetización da súa poboación. Por decir unha maneira, comeza a funcionar Le Petit Prince como aquela obra necesaria para os procesos de normalización das linguas sen estatus de oficialidade ou con unha menor estandarización ou dun registro máis informal. Seguimos andando no tempo e seguimos vendo que falábamos antes dos dialectos alsaciano, por exemplo, pero vemos tamén os crioulos, o crioulo haitiano, ou recentemente, en 2012, en mirandés, ou en 2013 no crioulo caboverdiano. Vemos que a estética xa non muda tanto, xa reproduce máis ben, xa está máis fixada, está seguramente máis controlada esa estética. Por exemplo, temos tamén aquí en 2013 citamos a Bámbara en Mali, que aparemos despois, por outro motivo, ou a segunda dela, no 95, publicase no Zaire, é a segunda das que figura aquí. Vemos que, máis ou menos, comeza a homoxeneizarse ou marcarse cal é a iconografía a través das portadas, cal é a iconografía desta obra.
E isto resulta de bastante importancia porque anteriormente víamos moita outra variación. Isto é unha especie de ensalada, unha especie de pupurri de cores onde vemos como Le Petit Prince é realmente un patrimonio universal. Desgraciadamente non coñecemos tantas linguas como para saber como se adaptou ou como se verque, pero si podemos ver os aspectos paratraductivos, é dicir, a través das súas portadas, como realmente se vende esta obra. Outra cuestión que tamén é interesante, que non sei se dá para falar disto, que en realidad Le Petit Prince xa non é só a obra de Exupéry, xa non é só a obra literaria, senón que existe un universo Petit Prince, e a pouco que busquemos na rede atopamos varios coleccionistas, atopamos moita mercadotecnia e xa veremos até que punto chega esa mercadotecnia. Sí, desculpa. A min o que me gustaría apuntar é que digamos que nos estudos de traducción dende hai moitos anos, consideramos que os textos que levan ilustracións hai que traducilos como un todo, e moito máis neste caso, polo feito de que o propio autor é o autor das ilustracións. Entón, o que si nos chama a atención de a reflexión da teoría é este aspecto paratraductivo que comentaba Yolanda, que é fundamental, é dicir, non sei ata que punto estamos realmente sendo, e xa sei que manida a expresión, pero sendo infiéis ao que, digamos, o que se entende como todo o texto, que sería o texto xunto coas ilustracións. De feito, Gallimard ten insistencia, por lo menos na zona que máis controla, que é a zona occidental, parece que na zona oriental e na zona de máis alá non dá controlado tanto iso, e acabamos de verlo a través das cubertas dos libros. Pero eu insisto, creo que hai unha parte importante do texto que hai máis, que son as ilustracións do autor, que hai que ter sempre en consideración a hora de traducir, e que son, de feito, fundamentais, como veremos se temos tempo despois, cando fagamos os comentarios, digamos, máis lingüísticos ou intralingüísticos. Ben, traemos aquí dúas portadas que se cadra son bastante singulares. Unha delas é a portada chinesa. Se vos fixades, aquel pequeno neno loiro pasa a ter un sombreiro e parece que ten o cabelo agochado detrás dese gorro. É unha maneira de vender en China ese Petit Prince. E ao lado temos a edición de Mali. Por certo, unha edición amarela, e o dato de que sexa unha portada amarela é importante polo que veremos a continuación. Pero en todo caso temos un Petit Prince que é preto, e algo que en principio pasou polos filtros, sei que Gallimard tivo aí algo que ver. En todo caso vemos, para nós está a confirmación de que existe unha iconografía moi marcada, xa controlada, pero que ao mesmo tempo que é unha figura universal, de Petit Prince. Temos aquí outra ilustración, outra portada, outra cuberta, perdón, de Petit Prince, sino tamén é un meniño preto, e esta é unha ilustración infantil. Xa non é patrimonio só da editora, sino tamén é patrimonio dos potenciais lectores desta obra. Ben, en definitiva, Le Petit Prince está traducida en 257 linguas, e de todas elas hai varias versións e varias edicións. Se serve de mostra, no espazo galego, dende 1972, ten máis de 20, o sea, vai máis aló da 20ª edición. É, xunto coa obra de Camus, a obra literaria francesa máis traducida. E o que supón un punto de inflexión a partir dos anos 70, e quizás a versión catalá foi aí pioneira, é que comeza a funcionar como ferramenta necesaria que acompaña os procesos de normalización lingüística ou mesmo de alfabetización. De feito, existen varias edicións africanas de Le Petit Prince. Esta portada que temos aquí é a portada conmemorativa dos 70 anos, porque a casa editorial decidiu, claro, cúmprese os 70 anos, en na que se liberan os dereitos de autor, entón fecharon o percurso e o control sobre os dereitos con esta edición, e incluso liberaron a partir dun manuscrito que se atopou na Morgan Library, que está exposto, etc. Liberaron algunhas das ilustracións orixinais que tamén trouxemos aquí porque nos parecían ben
ben interesantes, ainda que coñecidas, por lo menos teñen a letra original do autor. Pasamos entón ao Principiño. Se falamos de Petit Prince en Galiza, temos que falar do Principiño e temos que necesariamente falar de Carlos Casares. Carlos Casares foi o primeiro traductor de Le Petit Prince e, ata onde nós sabemos, a única edición, a única traducción editada, é dicir, o único autor que publicou Le Petit Prince en galego. A portada da primeira edición é esta, e vemos no colofón do libro figura a mención de que saiu do prelo o día 12 de xulio, de aquí, era no galego da época, de 1972. Está recido en Vigo, como reza colofón, na Rúa Burgos 96. É unha obra publicada pola editorial Galaxia, que é a que a través de dúas coleccións fixo as sucesivas publicacións, e aquí temos dereitos de traducción de Le Petit Prince. Media entón entre 1970 e 1972, 2 anos ata que se edita. Pero tamén nos interesa saber que se editaba naquela altura, se existía moita ou pouca, porque é interesante saber que se edita, fai unha traducción, pero ninguén traduce por traducir, traduces por algo, e se algunha editora aposta por esa traducción, imos aludir entón ao programa do que falaba antes Gustavo e do que Ana falará con bastante máis profusión, do programa cultural que se agocha detrás dunha traducción. Bueno, temos aquí, bueno, decíamos, o Principiño é unha obra dos anos 70 que é a primeira monografía de Casares como tradutor. A faceta de Casares tradutor é unha faceta tamén bastante descoñecida. É unha faceta que o acompaña ao longo de toda a súa vida. Faremos logo un percurso por que obras traduce, por que as traduce. Normalmente todos coñecemos o Casares editor, todos coñecemos o Casares sobre todo autor, pero tal e como dicía o xerente da Fundación, Gustavo Garrido, hai moitos outros Casares que sempre estiveron aí, que creo que necesitan ser estudados e que nos descobren algunhas variantes, algunhas constantes na súa actividade. A relación de Casares co mundo da traducción ven desde os anos 60 e veremos como traduce ata o último día da súa vida. E a relación que ele ten co Principiño é unha relación que se establece en 3 planos. Ele é o tradutor do Le Petit Prince, ele é coleccionista de Le Petit Prince, e ele tamén é o editor do Principiño. A partir do ano 85, en que ele toma as rendas de Galaxia, é o editor, e veremos que tamén lle causou algún que outro disgusto, alén das alegrías, da satisfacción que lle puido dar. Dicíamos que é un coleccionista, e un coleccionista, aquí temos unha das notas, precisamente o profesor Takekazu Asaka envía, porque ele establece relación con todo o mundo e establece relacións nas que, coñecendo ou non coñecido, que lle envíen ao Principiño era unha constante nas súas relacións con todo o mundo. Entón, ele dille, don Carlos Casares, unha carta do 31 de agosto de 2001, e unha carta de Takekazu Asaka a Casares, dille: envíoche o Principiño, o título xaponés é Hoshino Ohisama, quere dicir o Principiño na estrela. En Tokio foi editado no ano 1953 pola editorial Iwanani Goten. O profesor Naito traduciuno e en 1966 foi corrixida polo mesmo traductor. Este libro atopeino na exposición Ou Libros Vellos en Canda, onde case cada fin de semana celébrase a exposición. Esta é a edición de 1969. Agora hai unha edición nova para o ano 2000. Para coleccionarmos é o libro vello mellor, verdade? Coido que tes varias edicións en distintos idiomas. Agora o Principiño é o libro internacional, un saúdo dende o Xapón. O seja, é de 2001, pero abundando no que comentábamos ou no que se suscitou no debate, ele non quería só o libro, ele quería saber onde se publicara, cando se publicara a primeira, quería saber algo máis. Aí xa vemos este fragmento do ano 2001, esta carta do ano 2001. Pasamos entón ao Casares editor de Le Petit Prince.
non podemos comentar, nin imos facer unha lista de en que colección, que son dúas basicamente, nin cantos anos. Pero esta é unha edición de 1999, en que Casares é editor, o responsável de Galaxia. Esta edición foi retirada. Gallimard manda retirar esta edición, escribe a Galaxia e consérvase, bueno, medio se conserva porque o faz casi ilexible que se transcribiu na fundación, onde Gallimard lle diría a Casares que lle diría a editorial Galaxia non se pode publicar, retiren inmediatamente esta edición de Le Petit Prince, esa portada amarela. Lembremos que había unha portada africana de Mali amarela que non supuxo ningún problema. Non pode ir con esa portada amarela e as ilustracións non poden levar esas cores. Esta é unha das ilustracións, non? Entón, claro, nos sospeitamos que Gallimard, por de pronto tiña un control importante, somos tan importantes mesmo para ser reprendida, a cultura galega é importante mesmo para ser reprendida nisto. Efectivamente, a Galaxia faltalle tempo para emendar este erro. E faltalle tempo, reproduzo aquí, non temos original porque non se podía nin digitalizar, pero escríbeselle un fax que como a xente se comunicaba nesta altura, a Marie-Yvonne Ledezan, responsable de Droit étranger en Gallimard, do 1 de decembro de 1999, e dille: estimada amiga, he recibido su nota por fax en la que me comunica la actitud de la editorial de Gallimard y de los herederos del autor en relación con nuestra última edición de Le Petit Prince. Hoy mismo he dado órdenes de destruir los ejemplares que quedan en el almacén, 1309, y se han vendido por lo tanto 691, o sea, deducimos que en el año 99 había 2000 ejemplares. En poco tiempo, en pocos meses, hasta que Gallimard se da cuenta y desautoriza esta edición, se hayan vendido 690, más de un tercio de la edición. Por supuesto, la respuesta de Galaxia es retiramos inmediatamente esta edición, pero al tiempo queremos hacer una nueva edición. Ahí vemos que es un producto que ten saída, que ten interese. Galaxia non quere deixar ningún oco. E ao mesmo tempo, claro, sométese á autoridade de Gallimard para que os autorice. A resposta, que é bastante curiosa, está simplemente anotada. Sospeitamos que hai unha conversa telefónica. E na resposta di: la nova edición debe ser igual a la nuestra. Le mando un ejemplar y todos los dibujos, subrayado, de color. Por lo cual les podemos vender el duplicado de los positivos de los filmes, que costarían 2000 francos, o un CD de los filmes, que le costarían 900 francos. ¿Qué prefieren? Por favor, confirme. Entonces, a falta de observancia que se cadra coas outras edicións en amarelo, e en cambio que no caso da edición galega ou dunha das edicións galegas exista o control sobre a portada, control ou negocio, non? Ao mesmo tempo, control ou negocio, que danos tamén esa dúbida, pois danos a idea de que aquí hai tamén unha parte de negocio con isto. Nunha busca a través da Biblioteca Nacional, procuramos todos os rexistros de traducción do ano 72 para ver con quen comparte catálogo. E aí vemos que se publica moita poesía, incluso algunha folclórica, aí temos unhas nadaliñas. Reedítase en algúns clásicos como Lamas Carvajal, Méndez Ferrín ten aí unha antoloxía. Na narrativa, Novas Voces, Xavier Alcalá, Lois Dieguez, algúns xa clásicos ou hoxe considerados clásicos, Xosé María Velázquez, etc. Temos tamén algunhas reedicións, pero vemos que contrasta o número de rexistros de Lix con respecto ao de literatura para adultos. De Lix isto é un ermo, non se publican máis que 3 obras. Por certo, as 3 obras son de Galaxia. Así como atrás víamos que hai máis variación, está Galaxia, pero tamén está Castrelos, naquela edición mítica do Moucho. É Galaxia que neste caso aposta por isto, coa única excepción da poesía de Manuel María, que fai unha poesía para cativos. Tamén algo especial, porque en realidade non hai, nos que humildemente coleccionamos traducións, non hai moita poesía para público infantil e juvenil.
Bueno, hai outros rexistros, xa vedes que bastante folclóricos, tipos e costumes do país, refrás, bueno, bastante folclóricas. E son, de logo, reedicións de Castelao, Celso Emilio, Dora Vázquez, etc. Outra das preguntas que nos facíamos cando preparábamos este relatorio é que se traducía? E aí botamos man da nosa base de datos, que é unha Evitraga. Podemos vela nesta base de datos, que é un proxecto de investigación que dirixe a miña colega Ana Luna. Coleccionamos humildemente todas as traduccións que se fixeron de obra galega no exterior e de obra exterior en Galicia. É unha base que está pública, o enderezo tiñelo aí, era a bibliotraducción.ubico.es, e recuperamos, por exemplo, os rexistros relacionados con Carlos Casares. E aquí é unha das bases para demostrar que Carlos Casares tiña unha faceta de traductor ou de autor traducido bastante potente. Recuperamos de inicio todas aquelas obras súas que en algún momento foron traducidas. Se picamos en cada unha delas, por exemplo, imos ir ao Can Río Lobo Crispín, recuperamos todas e cada unha das traduccións e cos datos. Falamos de formato libro, de formato monografía, efectivamente. Recollemos sempre que podemos algúns aspectos paratraductivos, como aquel das portadas que comentábamos hai un momento, ou quen introduce, quen fai unha introducción, etc. E é unha maneira tamén de poder cuantificar, de que se fale de traducción non de unha maneira especulativa, sino de dar apoio cuantitativo ao discurso sobre a traducción en Galicia. Perdón, Yolanda. E tamén podemos ver, digamos, o dato da cronoloxía dos anos, permítenos ver tamén que si hai un período no que traduce máis este autor en concreto, ou que é máis traducido, pero que hai bastante continuidade, tanto como autotraducción, por exemplo, como autor que traduce. Bueno, é dicir que podedes tamén seleccionar e colocar por ano e permite ver un pouco cal é a evolución de cada un e a estrategia. Se no caso da súa propia obra, a súa obra máis coñecida é a súa obra de público adulto, en cambio, como traductor, como autor de traduccións, bueno, nós aí tamén queremos aliñar o autor e o tradutor, porque é un autor tamén, non? Vemos que el traduce bastante, vemos que traduce ao longo de toda a súa vida, ves a cantidad de rexistros que el traduce. Bueno, aquí podes acceder a, vamos a ver, a obra original, a ficha da obra original, está vinculada á traducción. Nos picamos aquí e podemos acceder, aquí temos a ficha da traducción e aquí accedemos á obra do original. Ben, pois vemos que el traduce principalmente literatura infantil e juvenil. A traducción é unha constante en toda a súa vida. Unha carreira de traducción, a súa carreira como tradutor comeza en formato monografía precisamente con Le Petit Prince, co Principiño, e, aínda que unha faceta non demasiado visível da súa actividade, é unha constante. É unha constante. El traduce fundamentalmente do español, bueno, do francés, do español, do catalán e do inglés, e do sueco. De autores de adultos, pois ten aquí algo sobre o Rei Lear, a Bela Otero, pouco máis, bueno, e a súa propia obra. Hai un determinado momento, a partir de Os mortos daquel verán, onde el autotraduce sistemáticamente a súa obra, a partir dos anos 80. En definitiva, é unha faceta quizáis menos visível de Casares, pero que tamén está aí. Voltando a que se traducía naquela altura, vemos que entón que se collemos os rexistros do ano 1972 que podemos recuperar a través da nosa base, contrariamente ao que se pensa ás veces, ou aquele discurso falaz de que traducimos pero non somos traducidos, non existe diálogo co exterior, sempre importamos pero nunca exportamos nada. Bueno, pois no ano 72, cando menos, iso non é certo. Só se traducen de fora a traxedia de Macbeth, que fai Fernando Pérez Barreiro Noia, e Le Petit Prince, de Carlos Casares Mouriño. Todo o resto dos rexistros do ano 72
traducción de obra galega ao exterior, fundamentalmente o español, pero obra galega que se exporta. É un dato ben curioso. A lo mellor tamén a mesma xeira folclorizante que víamos na produción de refrás, cantares, etc. Tamén hai algunha que outra antoloxía que poderíamos meter dentro desa mesma corrente folclorizante, pero en todo caso exportamos obra literaria e importamos bastante menos. Tamén quizáis por iso fai máis importante esta traducción. Imos entón co Principiño, co seu tradutor e coa traducción. Carlos Casares é un autor de literatura infantil e xuvenil. El non lle daba demasiada importancia á literatura infantil e xuvenil, e sempre que el falaba da literatura infantil e xuvenil, falaba, tanto cando falaba da traducción como da autoría, dicía que el facía literatura infantil e xuvenil porque era necesario para o país, era necesario para esa cultura. Isto é, fai parte do seu programa. Con non darlle moita importancia, ten unha obra literaria de infantil e xuvenil ben prolixa e, dende logo, bastante traducida. Traemos aquí a que está traducida. A Galiña Azul é unha obra do ano 69, que ademais ten un premio, que é o Premio Facho, que é un premio que funciona como canonizador da literatura infantil e xuvenil, según recoñecen algún dos críticos literarios da época. Esta obra está traducida ao ucraíno, por exemplo. Imos máis alá e vemos O Can Rin e o Lobo Crispín, que é un auténtico bestseller entre as culturas minorizadas europeas. Non falamos aquí só do circuito ibérico, porque vemos que alén está traducido ao catalán, ao español ou ao éuscaro, tamén está en bretón ou en sardo. Outra das obras ben traducida é Lolo anda en bicicleta. Traio aquí algunhas portadas, e traio a sarda e máis coas ilustracións de Pedro de Llano, e a sarda e máis a Betoa. Lolo anda en bicicleta tamén é unha obra moi traducida, iso si, en circuito ibérico. Falará a miña colega dos acordos editoriais na altura, pero, bueno, en todo caso, sobrepasa a obra literaria de literatura infantil e juvenil de Casares, sobrepasa ese circuito. E por último temos o Polvo Xigante, un polvo xigante, que se traduce está autotraducido ao español, e tamén se traduce ao ucraíno, e non puxemos aquí, pero tamén está traducido ao alemán. De feito, cando el vai ao Expreso Literario no ano 2000, cando fai o Expreso Literario de Lisboa ata Moscova, son as dúas, é a obra que leva traducida para difundir. Hai máis obra de literatura infantil e juvenil de Carlos Casares, por exemplo, estou posando nos Toribios, pero non están traducidas. Carlos Casares tradutor. Carlos Casares tradutor, víamos que a cantidad de registros de Casares tradutor era bastante máis ampla. Alén dunha colaboración que tivo aí un recital poético de Raimond, figura en primeiro lugar Le Petit Prince. Vemos aquí que ele é tradutor de moitos outros autores, como Luis García Sánchez e Pacheco, Mercé Company, Joan Manuel Gisbert. Bueno, tendes aquí os registros. Vemos que traduce do español ou do catalán, principalmente. Bueno, podíamos seguir, pero ademais, alén dos datos que xa están fixados a través da nosa pequena colección, ou que podemos consultar en calquera biografía de Casares, hai algúns outros datos que Gustavo nos foi amosando, descubrindo, por exemplo, algunhas traduccións encetadas, por exemplo, ao inicio da traducción de Alicia no País das Maravillas, das que se conservan unhas poucas follas, mas el tivo ese proxecto e que iniciouno, ou A Illa do Tesouro. Proxectos que ele abandona, pois, porque por falta de tempo, ou porque os enceta outra persoa, ou que os recolle outra persoa que os finaliza. Pero, en todo caso, el sí pensaba que era necesario que a nosa cultura contase con esas obras universais. Cando pode encarga e cando non ponse ou intenta inicialos el. Aquí temos un resumo de que o que el traduce de literatura infantil e juvenil, e alén de Le Petit Prince, que é a súa porta de entrada neste mundo de literatura infantil e juvenil traducida. Ele é introductor tamén na cultura galega de María Gripe, que traduce directamente dende o sueco, e a súa traducción que abría o camiño a outras traduccións de María Gripe, parte 6, de outros autores, traduce literatura en catalán e traduce tamén a Hemingway, pero, bueno, é literatura de adultos, non? O Vello do Mar, no ano 99.
Voltamos entón ao Principiño e a súa traducción, e cedolle a palabra, salvo introduccións. Como íbamos a facer un diálogo, pero que non foi posible. Hoxe, pois dialogamos pouco. Para axilizar un pouco, porque moitas cousas que vou, que tiña anotadas xa se comentaron ao longo da charla. Non fai falta. Pasasme, se faz favor. Quería comezar con unha cita de Freixanes e outra que ven xusto na diapositiva de despois, na que insiste precisamente nesa faceta, digamos, que nos queremos salientar aquí, de Casares como unha persoa realmente preocupada por sacar a literatura galega fora e tamén por traer literatura estranxeira cara ao galego. Subliñei ou marquei polo menos o feito de que falase de inicialmente a literatura francesa, porque claro, como íamos falar do Principiño e ademais, digamos que é a xeración, como comentaba Gonzalo, un pouco a xeración que primeiro entra no estranxeiro a través da literatura francesa. Dicía Freixanes que só abrindo Galicia a súa literatura ao mundo, e que ademais falaba da xenerosidade de Casares, incluso con autoras e autores galegos que el procuraba que saísen tamén fora, ou que el facía de axente literario, de axente mediador, en certo modo, levándoos fora. Esta cita que continúa un pouco esta idea, sería exactamente, iría na mesma liña, só que aquí sí que quería insistir no feito de que Casares falaba de que era importante acceder e traer esa literatura, pero directamente, dende a lingua original. Por iso, cando falábamos anteriormente da edición do original en inglés ou en francés, en Nova York e despois máis tarde en París, eu estou convencida, logo de facer un segundo traballo sobre a traducción do Principiño, que esta traducción parte directamente do francés, aínda que hai algunhas grallas ou algúns detalles que nos poden incluso confundir e chegar a facernos pensar que en algún momento tamén tivo acceso á versión inglesa, así como as máis próximas. Traio esta cartiña que non creo que se poida ler, pero que intento eu explicar un pouco primeiro en que consiste. Son 4 páxinas que están entre toda esa documentación que está na Fundación e a que temos a sorte de acceder grazas á xenerosidade do seu director, que está hoxe aquí con nós e que levamos tempo, e que isto foi ademais unha cousa bastante recente e que nos chamou a atención porque non é aleatorio que nos anos 80, creo que cando ele é profesor en Cangas, fanlle unha entrevista aos rapaces que transcriben, vedes aí, mecanografada nunha, supoñemos que é a revista do cole, e que aparecen os debuxos, é dicir, unhas ilustracións tamén, como emulando o Principiño, na que se lle pregunta por que decide traducir o Principiño, e el contesta que traduciu o Principiño por gusto persoal, cousa que é bastante evidente polo contido e todo o que significa, e todo o que hai detrás do Principiño, non só esa, digamos, primeira lectura dun libro dirixido aos máis cativos, e tamén para que estivese en galego, e ademais tamén, digamos, que apunta a cousas interesantes como cal sería ese plan Casares, é dicir, todo o que hai que traducir. Xa nos anos 80 el ten moi claro que había que traducir a Illa do Tesouro, da que falaba anteriormente Yolanda, e que de feito hai unha páxina xa manuscrita, iniciada como a traducción de Casares, que despois finalmente foi Xavier Alcalá quen traduciu a Illa do Tesouro. Pero tamén Pinocho, que tamén é outro texto que está traducido tamén dende a década dos 80, por Antón Santamarina, creo recordar, novelas de Jules Verne, que hai moitas, pero el dicía que era moi interesante, e ademais pensando nos textos dirixidos aos máis cativos e rapaces e rapazas, as Minas de Oro e Salamón, os libros de Tolkien, e tamén é proba do coñecemento que tiña Casares nesa altura, do que se facía fora e do importante que era traer, se queremos chamarlle literatura universal, entre comiñas, ou máis occidental, tamén de algún xeito. O que se facía nese momento
falaba antes Yolanda, e para nós é importante porque, claro, é moi relevante ver que Casares nese momento non contaba con referencias agás prácticamente o que ele escribía, o pouco que se escribía de literatura infantil e juvenil, e, ademais, apenas había textos traducidos, co cal ten que partir de moi poucas ferramentas, non? Para, digamos, ter modelos, non? de traducción tamén. Non? No ano 66, en Galaxia, asinaron un proxecto coa catalana La Galera para editar unha serie de textos e a intercambiar. Estes son os primeiros textos que traduce Xoana Torres, e tamén hai un intento de traducir literatura galega e de intercambiar textos. Eses primeiros 5 títulos que se publican en galego realmente non teñen moito éxito. Di Fernández Paz que apunta que quizáis se deba a que evidentemente os nenos aínda non estaban alfabetizados en galego, vivíamos unha situación diglóxica e, evidentemente, era todo aínda moi difícil neses anos para a lingua galega, para a normalización. A partir do ano 67, entón, Galaxia decide abrir unha colección infantil na que se publicará finalmente A Galiña Azul, e digamos que eses serían os primeiros rudimentos, os primeiros textos que lle valen tamén a Galaxia, a Casares, para, digamos, comezar a traducir. E xa, uns anos despois, hai a traducción do Principiño, que consideramos tamén un texto fundacional da literatura infantil e juvenil e da literatura infantil e juvenil galega traducida. E máis tarde, como xa comentamos, tamén publicarían As laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Vale. Isto formaría parte, esta cita que é moi longa, que pertence a Monse Pena, que é especialista en literatura infantil e juvenil galega e tamén ten algún traballo publicado sobre o que se traduce e o que se exporta deste xénero, indica cal sería despois ese plano realmente que quere levar a cabo Carlos Casares dentro xa de Galaxia, e que autores decide que teñen que estar necesariamente e como consegue realmente que estean, pouco a pouco, toda esa serie de nomes tan importantes da literatura universal que van accedendo ao catálogo. Xa para, digamos, centrar un pouco máis a intervención no que sería o texto e o fenómeno, antes falábamos de que o Principiño, nesas dúas coleccións, tanto en Árbore, con capa blanda, na colección de capa dura de edicións especiais, pois é evidente que é un texto que segue tendo moitísimo éxito dende os anos 70, que segue tendo moito atractivo e moi boa acollida, e as cifras son as que o demostran, é dicir, que non temos moito máis que contar. O que sí me interesaba, digamos, apuntar, ainda que se xa de maneira moi breve, é que tamén tivo unha fortuna especial este libro dentro da famosa colección da Biblioteca Galega de Clásicos Universais que editou no seu momento La Voz de Galicia no ano 2005, unha edición que fixo, unha colección na que saíron, creo recordar que 40 volumes de traducións recollidas de textos que xa se editaran no seu momento, actualizados dende o punto de vista ortográfico, e que só aparece un texto, digamos, considerado de literatura infantil, se hai textos, digamos, que poderían entrar dentro do que sería a listaxe dos textos dirixidos aos rapaces e adolescentes, juvenil, pero é o único texto que aparece infantil e, ademais, é o único texto que mantén a portada, a cuberta, é dicir, do original, é dicir, que non poden manter, digamos, o estilo da colección, senón que, aínda que no lombo creo que sí é vermello, con numeriño en vermello e o lombo en branco, o resto da colección mantén, digamos, unha unidade iconográfica e, no caso do Principiño, vémolo como ten que ser según manda Gallimard, non? Bueno, e xa para rematar, avanzar e non estenderme moito máis co
coa parte de análise estrictamente lingüística. De todos os xeitos, antes falábamos de como fora todo este proceso de traducción e o que nos interesa, non? E ver que hai nese momento, non? Por que se produce, é dicir, cando se produce, por que se produce, para que se produce, para quen se produce. Esas son as preguntas que nos facemos normalmente cando analizamos un texto traducido, non? Por que e como, non? Aquí estaría, pois, unha explicación de como, se queremos, non? É dicir, como traballaba Casares, non? De maneira rudimentaria, ese caderno do que falaba Gustavo, non? Que trae, e que ademais asina con esa, non? Con esa minuciosidade ou meticulosidade, non? Que caracterizaba Casares de indicar, non? No avión de Euskadi para Galicia, decembro, cando inicia, non? A traducción do Principiño, e está datado, non? 1970, é dicir, que temos un material aquí impresionante e, bueno, que non vou retirar os agradecementos, pero que é fantástico dispoñer de todo o mecanoscrito, de todo o manuscrito, para poder agora, pois, sí, analizar, non? Un pouco como traballaba Casares e como chegou, non? Bueno, pois, ata aquí e neste formato, non? Vemos que, insisto, é unha época en que Casares traduce aínda en plena ditadura, é unha época prenormativa, é dicir, que todo iso hai que consideralo a hora de analizar o texto, non? E a traducción. O marco legal é ben coñecido por todos e por todas nós, é dicir, que son períodos, non? Nos que aínda é moi difícil introducir a literatura no ensino, non? E, bueno, pouco a pouco, ata que chega o decreto de bilingüismo, non? Pois, oficialmente podemos, non? Dicir que a lingua galega entra como materia de estudo, e iso vai ser moi importante, non? Tamén para que se lle dé a importancia á literatura infantil e juvenil, tanto de creación como de traducción, e que empece realmente a funcionar xa, non? Como que agora, pois, xa é casi a nosa imaxe máis visibilizada fora, non? Da literatura, non? Da literatura que se fai aquí. Ben, este sería a primeira páxina, en realidade, non? Que, aínda que está ao final, non? Do caderno este, onde aparece todo o texto traducido, aínda que se vos fixastes pon parte, dicir que só aparece a partir do capítulo número 10, non? A traducción, falta supostamente aparecerá un caderno, non? Que recolle toda a primeira, digamos, parte da traducción ata o capítulo 10. Isto sería a partir do 10. Debería ser ou formar parte da introducción do texto, non? Porque é a introducción do traductor, non? E aí explica un pouco por que fai esta traducción, non? Para enriquecer a lingua, fundamentalmente, para atraer público infantil a través dun libro cheo de humor, tenrura e fantasía, e ademais fai, se vedes, empeza xa un pouco coa biografía, non? Do autor, nacer en Lyon, etc. E aí salienta a faceta, digamos, bueno, evidentemente de piloto, non? É dicir, para atraer un pouco o lectorado infantil. Leo eu o texto. Se queres ler, se o das lido. Non lle quero retrasar xa máis tempo a Naide a entrada na literatura deste libriño. Por iso o traducín. Por iso é porque pensei que non estaba ben que fose o noso un dos poucos países que non tiveran enriquecido a súa lingua, a súa cultura con el ou algo semellante. Si hasta se fixo unha edición ao latín por regalo de curas vellos, para regalo de curas vellos coengos e profesores de linguas clásicas e seminaristas aventaxados. Pero antes quero escribir algo aquí sobre o autor. Penso que non ha estar demais, sobre todo para os rapaces, porque se lles vai gustar o Principiño, non lles fascinará menos a figura do seu autor. Entre outras cousas, pola súa profesión. A todos os nenos do mundo lles gustan os avións, e Antoine de Saint-Exupéry, que era piloto, viviu entre iles. En nin deles morreu. En un deles morreu. Naceu en Lyon, o 29 de xuño do ano 1900. De neno viviu nos castelos de Saint-Maurice de Remiens, propiedade dunha tía súa, e La Mole, da súa avó materna. Ali escoitou os cantos que lle cantaba Paula, unha bella criada tirolesa, e inventou, e continúa. E continúa, pero, bueno, realmente o que continúa é eso, pois, falando... É interesante xa que ele quera facer unha introducción, porque o que está introducindo non é a obra, está introducindo a obra e o autor.
no sistema literario. É un dato importante. Sí, entón son eso, claves da escolla e do porqué, non? De porqué, non? O Principiño, non? Bueno, con respecto ás estrategias de traducción, e non me vou meter nos exemplos, só quería indicar que, así como antes falábamos de que o texto cando leva ilustración, non? Hai que consideralo como un todo, non? A hora de traducilo, e sobre todo se esa ilustración, non? Neste caso do autor, non? Forma parte do texto. Casares non o vemos aquí porque non trouxen todas as imaxes do caderno, pero traduce e deixa un espazo, indica debuxo, é dicir, que el sabe que hai que considerar a obra como un todo. E ademais, incluso, hai algunha pasiniña na que ten outras cousas anotadas e intenta reproducir un dos primeiros debuxos que fixo o piloto para o Principiño, destes primeiros do sombreiro co elefante dentro. Esa primeira imaxe que a todos nos é bastante familiar. Como é todo un todo, el considera iso, quer dicir que nese aspecto é unha persoa que sabe moi ben que significa traducir e que ten en consideración xa eses elementos, independentemente de que agora se hagan traduccións nas que por un lado pode ir o texto e por outro poden ir as imaxes perfectamente e pode haber diferentes ilustracións para textos clásicos ou contemporáneos nas traduccións. Outra cousa é que as editoras tivesen, eu creo, en consideración o feito de que para unha traductora ou para un traductor é fundamental dispoñer desas imaxes ou polo menos estar en contacto con quen vai ilustrar ese texto, porque o resultado vai ser un todo, e pode haber realmente problemas. De feito, hai un pequeno problema na traducción que fai Casares da obra esta de Torrente, de Doménica, porque as ilustracións aí non son evidentemente de Torrente, pero mantéñense ao longo das edicións e nas diferentes linguas, e na versión galega houbo que cambiar unha parte do debuxo, porque é un halla e hai que poñer falla, e no propio debuxo hai que incrustalo, e entón despois tamén hai que terlo en consideración na traducción. Bueno, isto era unha parte para, digamos, insistir en que creo que Casares niso era especialmente xa delicado e ademais coñecedor do que é a profesión e a faceta da persoa que traduce e o seu labor. E aquí só quero insistir, bueno, quería realmente introducir esta idea porque nesta primeira fase na que se fan traducións é bastante frecuente, por iso digo aí que é un fenómeno bastante común que as traducións se domestiquen. É dicir, existe unha diferenza moi básica en estrategia de traducción entre o que sería exotizar, é dicir, manter, digamos, o texto cos matices, cos detalles, cos elementos que intenten manter a parte máis, digamos, exotizante ou extranxeirizante do texto, para que se saiba que ese texto ven de outra cultura. Pero claro, nesta época era bastante máis frecuente atoparnos con textos traducidos que o que facían era domesticar, realmente, é dicir, adaptar ata o punto de que incluso as rúas desaparecían como tales e unha rue de Paris podía pasar a ser unha rúa non de París, sino de outro sitio, máis perto de nós. É dicir, que estas cousas dábanse nunha etapa, digamos, ainda moi temperada a traducción, na que con ese ánimo de apropiarse do texto e de necesidade de facer nosos eses textos, ás veces había unha tendencia na miña opinión excesiva a domesticar os textos. No caso de Casares non é nin unha cousa nin outra, e máis ben o contrario, é dicir, non domestica, o que se ocorre que unha lingua da época que utiliza e con digamos, unhas ferramentas da época, pero non domestica, é dicir, el quere manter xa o pouso do texto original nas traduccións, e non o fai só co Principiño, senón que o fai tamén con outros textos e cos seus textos tamén. Por iso creo que tamén, nese sentido, é unha persoa que é moi consciente xa do que é ser traductor e enfrontarse ao feito de traducir. Isto é unha imaxe para simplificar un pouco como traballaba.
Isto sería a primeira versión, un bosquexo de traballo, ese é o caderno, é a primeira páxina a partir do capítulo 10, e como vedes, pois hai algunhas anotacións, despois hai, pois, bueno, algunhas modificacións, pero tampouco hai moitas, non? E ao longo do texto tampouco hai moitas, hai pequenas cuestións de léxico, non? Que se entende que el busca, que procura, que cambia, etc., pero que a estrutura sintáctica, é dicir, o esqueleto básico da traducción, non varía moito. Evidentemente, haberá que facer un traballo de investigación a posteriori para comprobar se hai moitos cambios deste texto, insisto, o texto definitivo editado, pero teño a impresión de que se achegará bastante o texto final. Para rematar, insistir simplemente nese feito de que na miña maneira de ver a traducción e dende que no ano 2001 fixera un traballo sobre a necesidade de actualizar algunhas cousas na traducción de Casares, pero só dende o punto de vista máis ben ortotipográfico, dende o punto de vista, bueno, da actualización da normativa, algunhas cuestións, algúns castelanismos, algunhas grallas ou algúns despistes que podía haber que ás veces non hai por que atribuir só aos traductores, senón que tamén pode pasar, porque en todo ese proceso editorial, ás veces os textos, pois necesitan algunha revisión que non se fai, etc. Tamén hai que ter en conta que estamos falando dos anos 70. Pois eu creo que Casares niso foi pois tamén unha persoa que se adelantou bastante aos tempos e que funcionaba dunha maneira un pouco diferente do que funcionaban os seus coetáneos cando traducían textos. O que sí é certo é que utilizaba, evidentemente, unha maneira de expresar as cousas da maneira máis sinxela posible, niso insiste ao longo de toda a súa vida e comenta en varias entrevistas, e iso tamén se percibe no texto traducido, que intenta tamén aquí manter, digamos, primeiro a sobriedade do texto original, porque é un texto moi sobrio, supostamente utilízase moito tamén para a alfabetización, porque é un traballo bastante de suxeito verbo predicado, de frases moi simples, non son moi rebuscadas, non hai moita dificultade sintáctica. Non son complexas. Entón, utilízase tanto para aprendizaxe incluso como para aprender a traducir tamén, para ver como se pode traducir. E eu, de feito, utilizo este texto moitas veces co meu alumnado, un pouco para que fagan comentarios, que eles vexan se se identifican ou non con este tipo de lingua que utilizaba Casares, por exemplo, utilizando versións do ano anterior aos 90, de edicións do 90 da traducción, e a actual. Bueno, isto xa o comentamos, que serían os textos que probablemente utilizou como, digamos, posible consulta, que non atopamos que dixese en algún sitio que utilizaba o catalán, pero que probablemente sí, que foi a primeira traducción que se fixo na península, que o mellor tamén recorría o portugués, probablemente o portugués de Portugal e non tanto o portugués de Brasil, tedes aí as primeiras edicións do ano 52 e 59 respectivamente. Por certo, outra vez máis, Brasil antes que Portugal, curioso. E despois, bueno, as diferentes versións en español, hai que dicir en español porque en castelán realmente non se fixeron, houve traducción do texto que se traducía en Argentina, é dicir, aquí o que se fixo foi reeditalo, non se adaptou para o castelán. Indicaba aí un artigo dunha profesora, creo que da Universidade de Murcia, recente, que precisamente fai a comparación entre eses textos en español, e indica como habería que trasladalo ao castelán para que, digamos, sonase un pouco máis autóctono, ou máis local, para un castelán máis local. E xa vou cara ao final, porque isto eran exemplos, resumindo, sobre as cuestións que identificaban a traducción, eu creo que Casares utiliza de maneira moi consciente unha linguaxe sinxela, comprensible, tanto na súa obra como nas súas traducións, procurando e sendo moi consciente que busca posibles lectores que contribúan á normalización cultural, xa no seu momento nos anos 70 e despois tamén, que prioriza a aceptabilidade no espazo da recepción,
e, bueno, que en certo modo, evidentemente, domestica, pero non domestica tanto, non? Como outros traductores e outras traductoras do seu tempo, aínda que, evidentemente, claro, esa domesticación pode traer consigo o risco de que agoche a orixe da obra, que non nos deixe ver que é un texto que procede do outro espazo cultural, escrito noutra lingua. Non abusa de realidades culturais galegas que domestiquen o texto, non utiliza o seu oficio de escritor para recrear o texto, isto é importante, porque tamén autotraduce parte da súa obra, como comentaba Yolanda, e el en varias ocasións, ademais, manifestase neste sentido, di que el que non quere caer na tentación de ampliar os seus propios textos cando traduce. E tampouco fai cando traduce. Hai pequenas ampliacións, como denominamos nós, pero tamén hai supresións e omisións no texto. E, por último, creo que é leal, e prefiro esa expresión de fiel e a de fidelidade non tan manida, ao estilo sobrio do original, e que procura un equilibrio entre ese dobre sentido, esa dobre carga emocional que ten o texto, que é un texto que vai dirixido supostamente a xente nova, pero que tamén vai dirixido a todas as persoas, incluídas as pequenas, que tamén son persoas. Pola miña parte, máis nada, moitas grazas pola vosa atención, que dende logo é meritoria, porque levamos unha sesión longa, e máis nada, moitas grazas.